Pois, aproveito que xa o teño aquí, aínda que tocaba ya a Cris, pero bueno, como teño na man, para min o coñecemento é, entre outras cousas, as relacións dialóxicas que mantemos co que nos rodea a distintos niveis. Non? Iso non ten nin arriba nin abaixo, nin dereita nin esquerda. Non? De feito, a miña proposta visual é o vídeo que tedes abaixo. Non? Unha libreta pautada, ten un canon que se xira, que non existe un tipo de estructura, non? E o que sí entendo é que existe unha banalización do coñecemento producido, non? Por lo menos no que eu entendo, quizáis porque se confunde información con coñecemento. Non? Entón, esa banalización pode proceder daí. Sí, gracias por la invitación a este hilo de Ariadna, en el que el conocimiento creo que hay como dos maneras de entenderlo. Uno es scire, que é unha tijera, ¿no? Que va analizando as cousas e fragmentándoas, e outra é o coñecemento como cognoscere, nacer en conxunto, ¿no? Nacer a la vez. Entón, os semelgos, que somos todos, nacemos a la vez, entendemos as cousas a vez. Eso pode ser unha das figuras do coñecemento. E hai outro coñecemento que é scire, que é o coñecemento que secciona, fragmenta e anula, ¿no? Como dúas maneiras de enfrentarse á realidade ou de coñecela, ¿no? Bueno, non xa teño aquí. Bueno, eu, para min, a miña idea de coñecemento que está abaixo é esa maraña que se tece coas aportacións, as achegas, as miradas, as lecturas. Para min a idea de coñecemento é unha colaxe sempre en construción e hai unha palabra que non concibo, non? Que non vaya con esa miña idea, que é a de vivir, non? A de vivir procesos compartidos en diferentes contextos e con un pouco esa idea de collage, de vivir procesos e de compartir. Bueno, creo que cando se fala de coñecemento non é propiamente que é o coñecemento máis importante. Eu creo que é moito máis importante falar de que é o que pasa co coñecemento, onde queda o coñecemento, como se comparte o coñecemento, como se transmite o coñecemento, e moi probablemente se profundizáramos en todas estas outras preguntas que eu plantexo ao fío da que realmente se me plantexa a min, que é o coñecemento, moi probablemente cheguemos a saber que é o que é, porque en certa medida eu penso que o coñecemento, se o podemos experimentar dunha maneira subjetiva, é porque o reconstruímos coa nosa experiencia. Evidentemente, o coñecemento é algo que forma parte dunha multiplicidade de experiencias, é algo que podemos sumar, pero é unha suma que non podemos observar nada máis que a partir da nosa propia experiencia. E, polo tanto, é unha suma que só percibimos de modo fragmentado. É absolutamente paradoxal, pero para min esta é un pouco a aproximación a aproximación ao coñecemento que mellor podo facer. Pues muchas gracias por vuestros aportes. Aquí está todo el conocimiento de este colectivo aquí junto. Pues muy bien, vamos a continuar con estas cuestiones que Javier dice. A lo mejor no es importante lo que es el conocimiento, pero lo que hacemos con él y cómo lo accedemos, con qué herramientas y cómo aprendemos esas herramientas, quién nos facilita, porque como dice Natalia, pues a veces hay demasiada información, ¿no? Demasiada confusión
Entonces, a lo mejor los artistas también tienen responsabilidades para ayudar a la gente con este problema, ¿no? Que es del exceso de información que siempre hubo, ¿no? Entonces, ¿pueden los artistas, pueden los educadores artísticos hacer algo? ¿Cómo? ¿Qué? ¿De qué maneras? Os dejo las preguntas. Bueno, gracias, Teresa, por esta disrupción no relatorio, que creo que tamén era necesario. Comezamos a mesa, primeiro con uns breves intervencións de Cristina Trigo, de Juan Fernando de la Iglesia e de Xavier Lorenzo. E despois pues, seguimos un pouco comentando algo, se queredes, o fío disto, ¿no? que pode quedar. Cristina tampouco quere que a presente. O sea, ninguén quere que a presente. E eu, como son moi guiadiña, quero decir que nos presente como información do seu currículum está aí, pues aí está. Sí. Bueno, pois a temática da xornada eu que teño moitas preguntas, casi todo traio preguntas e ainda ando na procura de respostas, non? No que se refire a un pouco as reflexións que sucediu Natalia, non? Na convocatoria un pouco desta xornada, na miña experiencia, podo falar da miña experiencia no CEGAC como educadora e como mediadora cultural e na miña recente experiencia como docente, que non levo ainda 2 anos, non? Entonces, Federico diría que non levo ainda 2 anos e entón a miña visión das cousas pois é bastante diferente, non? Un pouco a que formula Federico pola mañá. No que se refire á miña experiencia no Servicio de Actividades e Proxectos Educativos do CEGAC, pois fui educadora e mediadora cultural, rol sempre en proceso de construción, pois dependendo do contexto, do que se pretende os asientes que interveñen e de multiplicidade de factores, se procuraba construir pois de xeito colaborativo diferentes estrategias e modos de actuación, que son un pouco o que fomos vendo ao longo do día de hoxe, entrar nese concepto máis a fondo. Tiven a oportunidade de traballar con profesorado de todos os ámbitos educativos, con alumnado tamén de todos os ámbitos, diferentes colectivos, xestores culturais, por suposto artistas, e esa experiencia foi nunha institución pública. E faime pensarme como mediadora en alguén que inicialmente se sitúa dentro dun grupo transdisciplinar, pero que non é o centro, sino que é alguén que pivota e non hai ninguna xerarquía, é dicir, pivota dunha idea a un grupo a unha institución, vai construindo marañas, intentando procurar ou facilitar redes para ir facendo proxectos. Trátase máis ben, cando se pode traballar así, trátase máis ben dunha coautoría de posibilidades, unha coautoría entre o grupo de traballo e os públicos que participan dese proxecto. Non responde esa mediación a un modelo porque está en permanente cuestionamento e en permanente revisión. É ben certo que, ademais, aí van aparecendo imaxes e aparecen algúns dos proxectos que pudemos traballar en ocasións, como foi o proxecto do hospital coa Asociación Sen Marco, que xurde a partir de persoas que estaban no máster de arte, museoloxía e crítica, xurde unha idea, se leva adiante con moito esforzo, con moitas trabas, pero se consegue levar adiante durante un período de tempo, e isto é algo que quero comentar tamén no que se refire á mediación cultural
dentro dos museos, como moitas veces quedan sin continuidade todas estas propostas. É ben certo que tamén quería salientar que no contexto actual socioeconómico a tarefa da mediación cultural converteuse máis ben non hai que facer moito con case nada, ou a veces hai que facer moito con cero. E iso produce un enorme desgaste ao traballar en claves de supervivencia, de precariedade, que supoño que moitos de vos aquí vos sentides identificados un pouco o que estou dicindo, e con moi pouco tempo para reflexionar sobre as propias prácticas, sobre as estrategias coas que traballamos, sobre como o facemos, e imbuídos un pouco máis encamiñados a resolver as situacións do inmediato. Aínda con iso, a mediación entendida como facedores de redes, pois coa arte como eixo, isto non hai que esquecelo, desde un centro como era o CEGAC, pois sabemos que é o xeito no que os museos poden e deberían de traballar para ter sentido na sociedade de hoxe. Mais sabendo, non se fai así na meirande parte dos casos, e non veño a lamentarme, senón que quero salientar a invisibilidade que dentro das propias institucións nas que se traballa, pois se realiza ese traballo da mediación cultural tamén como un pouco na periferia, dentro da propia institución, entendéndose moitas veces a mediación cultural máis como un concepto que substitúe ao educador ou a persoa que está cos grupos de visitas, o profesional que está traballando con estrategias de relacións cos grupos e as obras, ou ben porque se relaciona a mediación cultural con proxectos que se desenvolven só no ámbito do servizo educativo e non hai porosidade, nin hai o mellor traballo con outros profesionais e con outras áreas do propio museo, é dicir, van quedando un pouco, a veces, nun reducto, ou que moitas veces, sin estar nese reducto, quedan na discontinuidade, non aparecen e despois desaparecen como sin reflexionar, a mellor, sobre todo eso sobre o que conlevaron todos eses proxectos. E non teñen continuidade porque, na meirande parte dos casos, creo que non forman parte das principais finalidades dos museos ou centros de arte. E isto hai que repensarlo. Tamén moitas veces se confunde a mediación cultural coa xestión cultural, son cousas distintas, as dúas moi importantes, as dúas dentro do que é a dinámica dos propios museos e centros de arte, pero son diferentes. Para min era importante chamar a atención sobre isto porque os mediadores necesariamente, e como salientaron esta mañá tanto Javier como Andrea, se están reconstruindo permanentemente, se están replantexando, se cuestionan constantemente, pero que pasa co cuestionamento do propio concepto do museo, do propio concepto da institución, das súas finalidades e da súa revisión. Eu creo que isto é algo que está por facer, que se fai máis desde fora das institucións que desde dentro, e urxe, creo, facer isto. Nos últimos anos xurdiron moitas iniciativas, como podemos ver hoxe aquí, ou como as propostas que traio tamén, nas que varias persoas daqui temos participado e vivimos dun xeito completamente entrañable. Mais en boa medida, estes proxectos ocorren na periferia, nas grietas, en pequenos espazos, pero, sin embargo, sabemos que moitas destas experiencias son sostibles e, cando se sosteñen no tempo, abren camiños de pertenza ás institucións, abren camiños que empoderan a ciudadanía ali onde se produce. Hai pouco estivemos na Casa da Imaxe, en Porto, e pudemos ver como un espazo que está por facer, e iso é literal, porque está facéndose coas achegas de moitos dos veciños onde se insire a casa, desde mobiliario hasta contidos, pois é un proxecto comunitario impresionante. E é pequeniño, que vemos que isto é quizá iso que
cara onde temos que mirar, non? A mediación cultural. E creo que unha das claves deste tipo de proxectos está precisamente en traballar desde a idea de proceso, e para min desde a idea de proceso como un paralelismo co proceso artístico. Paralelismo que vai nas ideas de búsqueda, de indagación, de facerse moitas preguntas, de relacionarse co contexto desde visións moi abertas, de buscar solucións ou partir dun problema ou buscar intentos de solución para ese problema. E creo que son ámbitos nos que se traballa desde esas claves. Así que, entón, para min, o traballo da mediación cultural non é tanto un binomio arte-educación, que xa lle quito máis, creo que simplemente é arte-educación todo xunto, senón que máis o binomio arte-vida, ou, sin máis, tamén arte-vida, non? Hai fútbol. Pois, vamos, achego, sí, vale. Creo que temos moitas ferramentas ao noso alcance e experiencias nas que poder basearnos para converter as institucións en servizos públicos abertos á sociedade. Hai, hoxe en día, moitísima investigación, transductores, pedagogías invisibles son un bo exemplo diso, pero hai uns anos non había unha retroalimentación entre as prácticas e a investigación. Hoxe sí que hai. A rede nos permite ter ao noso alcance e ser parte desas redes ou convertirnos en células que podemos espallar e compartir todo o que está ocorrendo aí. Hai grandes eventos internacionais como feiras e bienais que están legitimando tamén conceptos como de curadoría pedagóxica, que están legitimando tamén o discurso de que a educación non se afasta da arte, como recentes citas internacionais. Así que temos as ferramentas e temos as experiencias para convertelas en institucións. Creo que nos debemos de empezar a preguntar seriamente por que non se fai, por que non se reformulan, ou por que non se empeza a traballar precisamente desde a idea de mediación para reformular moitas destas institucións. Quizáis se pode traballar conxuntamente, quizáis non hai que traballar únicamente desde unha institución, senón ver como se está traballando noutros lugares e xuntarnos profesores, educadores, mediadores, artistas e empezar a facer algo. Xa se leva feito moito, pero eu, no ámbito que me toca, pois me gustaría que desde aquí tamén se empezara a traballar en que podemos facer. No que se refire un pouco a esa idea da mediación dos museos, pois este é o meu punto de vista, e logo da experiencia do museo pasei a experiencia de docente, a miña pouca experiencia de docente, que son moi novata e bastante marciana, e quizáis por iso teño unha visión diferente do que hoxe comentaba Federico, Silvia, diferente, é a miña visión, a miña experiencia ata o de agora. Aí atopeime con alumnos ávidos de vivir experiencias, de facer, de opinar, cunha inexperiencia no que é a docencia. Desde logo, esa ben definida polo que eu son e polo que eu fun durante estes anos no Centro Galego de Arte Contemporánea no que vivín, e empecé a preguntarme moitas cousas, pero me din conta tamén que os alumnos que están na Facultade de Ciencias de Educación van ser futuros mestres, por tanto, estábamos igual. Eu na miña inexperiencia como mestra e eles tamén nese proceso, así que as preguntas fixémolas xuntos. Partimos de pensar, eu partía de pensar un pouco que paralelismos poden existir entre a educación, a mediación cultural, entendida se hai ese paralelismo entre o museo e a docencia, que nexos entre manifestacións artísticas contemporáneas e unha educación artística que vai deixar pegada nos futuros mestres, que van deixar pegada nos futuros alumnos, que pensamos da educación artística que vivimos, que queremos, que non queremos, e estas preguntas foron
unha viaxe interior compartida entre alumnado e eu. Fomos procurando respostas, decatándonos de que a experiencia da arte como proceso vivido semellaba ser un pouco a clave. E aí van aparecendo algunhas das imaxes da experiencia que fomos tendo tamén ao longo destes meses. Non pode ser que os modelos que non funcionan, que sistemáticamente sabemos que non funcionan, se sigan repetindo. E entón, seguíamos preguntándonos en que se basea hoxe o ensino-aprendizaxe, como se construe. De aí que as preguntas que eu teño tamén volas trasladar a todos para ver que traducción teñen ou que formas teñen todas estas preguntas. Así que parto da idea que temos que repensarnos e de que o arte educador é, de algún xeito, un mediador. E como sinalan, ou como desde a Universidade da rexión finlandesa de Laponia levan traballando moitos anos con proxectos medioambientais, un grupo de universidades, e eles levan xa bastante tempo reivindicando a figura do arte educador como un mediador, porque, entendida así, tamén o arte educador vai máis alá do seu espazo escola, vai ter que traballar con asociacións, vai ter que traballar co Concello, vai ter que traballar con moitos colectivos, vai ter que buscar nexos, vai ter que construir aprendizaxe e coñecemento dun xeito compartido e en proceso. E, bueno, desde este punto de vista fomos buscando na facultade, fomos buscando desde a nosa identidade, desde o noso contexto, desde o noso entorno, territorios de cruce coa arte, partindo de referencias de artistas contemporáneos, preguntándonos cales podían ser as estrategias, que é o que temos hoxe a noso alcance, e, como decía Teresa, vemos que temos prácticas reflexionadas nas que a indagación, o conflicto como punto de partida, o proceso son esenciais, vemos que temos metodoloxías abertas á participación e aprendizaxes autónomas, disruptivas, é dicir, que acollímonos un pouco a todo o que estas estrategias e metodoloxías nos ofrecían. E vamos construindo un Merzbau de Schwitters, unha colaxe na que todo vai sucedendo en cada unha das situacións que se van creando na aula. En definitiva, este é un pouco parte das miñas preguntas. Me pregunto, finalmente, que é o que máis urxe cambiar. É unha cuestión de cambiar a actitude, é a formación e que ferramentas precisamos para poder facelo. De aí que, como vedes, respostas cero, todos son preguntas, e por iso quería abrilas a todos vos para tamén ver se é posible, e se é posible, se se pode crear algún tipo de espazo no noso contexto. Temos agora un espazo en Santiago que é o da Casa Matadoiro, que está aberto tamén a un tipo de xestión diferente, pero a miña pregunta un pouco aquí tamén é por que non falan institucións, espazos, por que é tan difícil de falar, de unirnos, de sentarnos e de retroalimentarnos. Bueno, e o deixo aquí. Moitas gracias, Cris. Pero Juan Fernando sí que podo presentar, porque como non me dixo que non o presentara, aquí se vai presentarte, non? Sí, porque... Sí, perfecto. Perfecto. Bueno, pues Juan Fernando de la Iglesia, licenciado en Belas Artes e estudou filosofía na Universidade Complutense de Madrid. Foi catedrático na Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Que tal se está agora despois de deixar a facultade? Ou aínda sigues con un pé na facultade? Bueno,
os vellos temos a fortuna de poder non contestar esa pregunta. Pero estáse ben. Sí, Hai vida fora da facultade, non? Que existe fora da fora da facultade, facultade. sí, afortunadamente. Xa o vexo aquí. E, bueno, aí ten escrito distintas publicacións, como vedes na información que vos pasamos. E hoxe queríamos que temos unha visión complementaria, non? A que podía ofrecer, neste caso, Silvia García, que nos ofreceu esta mañá. Bueno, pues, bueno, muchísimas gracias por la emoción realmente pouco descriptible, sobre todo despois da esa performance do da Ariadna en que o coñecemento realmente é unha rede de coparticipación colaborativa, vulnerable, de dispositivos sempre coparticipativos, non? Cecais, o que podo aportar moi ben é a experiencia un poquinho da Universidade das Belas Artes, en que, como sabedes, pois levo 25 anos nela, desde que comezou a Facultade de Belas Artes no ano 90, e como a irrupción do Plan Bolonia pois cambiou todo un pouco, desconjuntou un pouco os termos da comunidade universitaria. En parte porque dos anos 80, como sabedes, estábase promoviendo o Plan Bolonia, que era unha consecuencia da Mesa dos Empresarios Europeos. Os empresarios europeos dictan as normas sobre os cales ten que dictarse o Plan Bolonia, que a producirse ten hábitos financeiros máis aló dos hábitos de coñecemento. Eso ha cambiado moitos hábitos, ha mutado hábitos, como estamos a ver, e a intervención de López Silvestre esta mañán foi tamén, pois, tamén ante de outras persoas que participaron esta mañán, vemos como pouco a pouco, tamén Silvia, decana de Belas Artes, veo como está a cambiar a mentalidade dos estudiantes. Iso é por unha razón moi sincera, creo, sincera, complicado todo, pero que podemos pensar que as entidades financeiras ten un sistema de instalación na sociedade en que van roubando o tempo e o espacio, que son as categorías kantianas. Rouban o tempo, vemos o estrés de falta do tempo, que López Silvestre e tamén Silvia marcaron, e rouban o espacio. O espacio das humanidades está secuestrado. Vémonos despois, se queredes, non? Como ese espacio está roubado. Entón, ese é un dos grandes problemas. Entón, para non pasarme dos 10 minutos que Natalia dixo que non nos pasáramos... Pode estar 10 ou 15. No, pero para despois dar pé tamén as intervencións. Eu quería un momentinho que mirades o teito no que estamos no refuxio, non? O teito é unha estructura triangular. Esa estructura triangular é a máis forte estructuralmente que temos como mecanización. Os tres elementos, a tríada, xa desde Hegel, xa desde toda a historia, desde Sloterdijk, é unha maneira de pensar que confluen. O sistema financiero é un sistema dual, que é un sistema de ir separando e aplastando. O sistema triádico é un sistema moi dinámico de pensamento que é típico do artista. Entón, quería propoñerlos como as tres cualidades fundamentais que temos en arte, en humanidades, todas, Faber Sapiens Ludens, oíches máis unha vez, como a fábrica, pero a fábrica nosa dase no serundio, no facerse, estarse facendo, nunca vemos unha cousa realmente rematada. Tamén temos a potencia da idea, do prototipo, e ese é un prototipo finalmente que nunca está pechado, e despois isto é imposible sin a emoción, se o Ludens, se as novas regras do xogo. Estas tríada dase como arquitectura que vemos nesos tres puntos de apoio que temos no teito que temos sobre nosas. Entón, a maneira do Faber, da fábrica das cousas, é a mirada
xenética, vemos a xénese das cousas, é moi diferente a mirada dun artista que sabe como están feitas as cousas, basicamente están feitas en base de ángulos, ¿no? como o sistema da vida. Xa Leonardo decía que a vida é a construcción dos ángulos, a vida é angular, desangular é a morte, ¿no? Como esas maneras nunca están rematadas. A tradición moderna, post-napoleónica, nunca traballou por conceptos pechados, sino conceptos abertos. E temos a Universidade de Humboldt de 1810, Pestalozzi. A nova pedagogía sempre foi por estar facendo, non cosas feitas, non cosas pechadas, sino feitas. Dar as ferramentas para pensar, nunca dar os pensamentos pechados. Isto, os artistas, o pensamento de humanidades, sabemos moi ben. Os procesos serundivos teñen a habitualidade de facernos dispor do diverso. Iso é moi importante tamén como mentalidade, como ferramentas que temos realmente dispostas. E despois, tamén, o que está sempre a facerse, localizamos o núcleo da pregunta. Podemos fixarnos que estamos sempre facendo preguntas. Exactamente esa é a nosa función. Sempre podemos localizar o núcleo da pregunta e estamos continuamente dispostos á falsación do xuicio crítico. Estamos falsándolo permanentemente. Isto é unha cualidade realmente que a sociedade necesita dela, non? Entón, a fábrica das cousas é unha fábrica que nunca está pechada. Entón, o hábito creador fórmase desde os procesos, nunca dos produtos, como já se dixo aquí desde o inicio da sesión. Sempre son os procesos. Situarse nos procesos é realmente molesto para a sociedade, porque a sociedade productivista queren produtos fechados. E nós non podemos fechar nunca, non? É un pouco unha parte da incomodidade do artista na sociedade. Bueno, estas son as tres cousas que dixe. A segunda cousa, a segunda virtualidade, o prototipo, a idea, a virtualidade que temos na Universidade de xerar ideas. Hoxe, como sabedes, do Plan Bolonia, o profesor xa non é o transmisor de coñecementos, ne o xerador de coñecementos. Non estamos vistos así, senón como xestor de aprendizaxe. Está moi ben. O fío da profesora realmente era unha xestión de aprendizaxe. Isto é realmente o núcleo do noso concepto. Xerar aprendizaxe, crear relacións, pero é moi difícil crear relacións, hai que saber coordinar informacións, non? Saber coordinarlas, máis que proporcionarlas, proporlas que xa están a man de todos, non? Entón, este prototipo é un dibuixo precioso de Ops, cando era Ops nos anos 80, antes de el Roto, pero cando filmaba como Ops, non? É un prototipo señal do concepto. A medir a conveniencia do risco, porque pode ser englutido polo monstro, pero ao mesmo tempo está a registrarlo tranquilamente, non? Como ten que a Tomás, o simio, pode medir o risco e a volta a registrarlo, non? Isto me parece que é unha maneira de pensar moi interesante para comprender como o dualismo aristotélico que xa nos veñe de lonxe, de Aristóteles, artes mecánicas, artes liberais, a pesar da loita que tiveron os nosos artistas do Renacimento, de Luca Pacioli, Leonardo, que decían que o arte mecánico era un arte liberal, tamén a pintura é un arte liberal, ¿no? Fíjate como tamén Velázquez como sufriu, porque a Cruz de Santiago costou moito o terla porque manchábase as mans, non? Sin embargo, porque eran artes mecánicas aínda, non? Estamos no século das luces. Ben, el prototipo, a idea,
estamos sendo arrinconados a un mecánico, cando desde o 400 amósase que o artes noéticas, non só poéticas, sino noéticas. Entón, existe un modelo vertical do fetichismo da mercancía, que xa ven de lonxe, e tamén unha especie de prestixio de artista gurú, artista genial, un pouco descendente dos antigos brusos, que se promove unha especie de turboaprendizaxe. Aquí teño unha propaganda que está ser artista en 2 días, máis ou menos, ¿no? Que está máis ou menos la Escuela de Artistas Totales, que está recentemente en Madrid aberta, en un año pode ser artista. Entonces, véndese a capacidade de artista porque han robado o tempo que decía López Silvestre. Non se pode fazer en un ano artista. É todo un proceso de aprendizaxe lento, agarimoso e emocionado. Ben, e para rematar, porque só temos moi poquito tempo para que a xente interveña, tamén a emoción interesante, a intemperie que falouse esta mañá, a intemperie, que Javier falounos da intemperie. É moi interesante a inexistencia de contextos. Estamos en un mundo en que non existen xa contextos da modernidade, na oportunidade de romper os seus contextos, a contextualización da metafísica xa rolou e estamos collendo os fragmentos, como decía T.C. Eliot, dunha sociedade que está toda ela fragmentada. Ben, eso crea tensión. Aquí vedes como anda Colau con esa tensión, atopando un centro que é un centro cambiable. Temos un tablero líquido nel que está continuamente cambiándose, pero isto débese a que a emoción da arte das humanidades é difícil mantela hoxe por unha razón, porque hemos perdido o lazo interdisciplinar entre as humanidades. Os 4 saberes universitarios, e con iso casi remato, son as humanidades, filosofía, belas artes, historia e filoloxía, e ciencias experimentais, física, química, matemáticas, que son os que están traballando sobre a estructura do mundo. E as humanidades traballamos sobre o que, ou sobre as identidades. Este pacto temos como sexa de volverlo a afianzar, porque as outras 2 sectores han feito un pacto tan potente que é casi imposible rompelo, comunicalo, que as socioxurídicas, economía, dereito financiero, didáctica, por certo, psicología, con as tecnolóxicas, ingenierías industriales, informática e xestión e tal. Este pacto entre a oportunidade que a labor que fan as didácticas, a economía, o dereito, a comunidade e o benestar, este pacto está tan forte absolutamente que é moi difícil que se recupere o equilibrio universitario, non? Bueno, entón, simplemente quería rematar con como se están a comportar as novas liñas de investigación dentro da Universidade das tesis en Belas Artes. É moi curioso que en diferentes universidades temos 14 facultades de Belas Artes en todo o Estado español e as tesis que van a surdir, que están agora a defenderse, están traballando sobre 2, tamén máis, pero 2 temas moi interesantes. Uno que é a evaporación dos soportes, soportes volátiles, están casi a desfacerse, hai tesis sobre a escultura non museable, etc. E tamén as decisións, como a arte ten que ver cos circuitos políticos, e que podo falar de Aula Aberta de Antonio Collados en Granada, ou as tesis que está defendendo tamén Javier Tudela en Pontevedra. Hai como un compromiso social por unha parte e volatilidade dos soportes. É moi curioso como está iso a acontecer nas facultades de Belas Artes actualmente. E tamén, por último, un resurdimento da modelos de argumentación. Xa non é argumentación da autoridade, sino argumentación de experiencia. É moi interesante este sistema, non?
que a experiencia é un modelo de argumentación. Esta experiencia que vimos no fío de Ariadna é unha maneira de argumentar, non é cita dun sabio, sino é unha maneira de argumentar. Ben. Remato entón dicendo que o Xerundio Pessoa decía algo interesante. No, bueno, era la traducción de Ángel Crespo. Ya. Yo quiero rosas cuando no las pueda haber. ¿Qué puedo hacer con lo que cualquier mano pueda coger? Quiero lo imposible. Entonces, a arte sempre é imposible, nunca está pechado. ¿No? É un arte xerundivo, en proceso. O prototipando, decíanos antes Xavier, ¿no? Pues Borges decía sobre Kipling, a un escritor le está permitido urdir fábulas, pero le está vedado saber cuál es la moraleja. Por eso somos un poco inconsecuentes, ¿no? Urdimos fábulas, bueno, y después, ¿qué? ¿Dónde están las respuestas? Tenemos preguntas, pero la respuesta, intentar respuestas como xente intenta. Entonces, o coñecemento, e remato con esta intervención, que a pregunta que facíanos Teresa, que era conocer es navegar, como decía Díaz Morín, ¿os acordáis, no? Conocer es navegar por un océano de incertidumbre a través de un archipiélago de certezas. Tenemos pequeñas certezas, muy pequeñas, pero el océano es incierto, ¿no? Sería quizá una imagen con la que recupero el hilo color fucsia de 3. Bueno, nuevas preguntas para el debate. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias, Juan Fernando. Cambiamos. Sí, continuamos. Cuestións que tedes agora na cabeza, tanto a intervención de Cris como Juan Fernando, mellor as incorporamos na mesa de debate. Bueno, pois Lorenzo, el é profesor, ¿no? No Instituto de Brión, ¿no? Estudou na Facultade de Belas Artes de Pontevedra. Paralelamente á súa actividade docente, ten unha tarefa de investigación arredor da didáctica das disciplinas artísticas, non? E do debuxo técnico. Eu tiven o placer de compartir con ele unha experiencia comisarial na Fundación Seoane e eu penso que nese sentido, por lo menos Arte Contemporánea en Galicia perdeu un bo comisario e mediador, miña apreciación. E nada máis, deixo ya la voz. Bueno, gracias, Natalia, polas túas palabras. Que eu creo que se debe moito máis a amizade que a outra cousa. É posible, non sei. Bueno, tampouco está mal, non? No. A ver, eu vou nesta intervención que sae a última da mesa redonda e creo, se non me equivoco, tamén a última da sesión. Eu quero realmente facer unha intervención que é moito menos discursiva, facer moitas menos consideracións e si mostrar máis o meu traballo. Bueno, como dixo Natalia, eu traballo nun centro de secundaria. A miña máxima preocupación neste momento é o traballo por proxectos interdisciplinares co meu alumnado e se hai unha primeira observación, unha primeira consideración que vai a atravesar todas as cuestións que podo ensinar é a de que a escola ou o modelo educativo que temos neste momento é un modelo absolutamente caduco, é un modelo que non responde en absoluto ás necesidades que ten o alumnado para formarse e que non responde á sociedade que queremos construir. E creo que ao fío desta carencia ou desta falta, eu creo que podo, polo menos provisionalmente e a modo de prototipo, como decía Juan Fernando e como se dixo tamén pola mañá, dar unha pequena saída. E a saída é precisamente as estructuras e os procesos artísticos. Eu creo que de alguna maneira hai un camiño andado, un camiño que digamos, un camiño
se andivo con grande no mundo artístico, un camiño que explorou certos territorios, que xerou certos procesos, algúns desbotados, outros que se incorporaron e chegaron aos nosos días, moitos deles moi válidos para, a partir deles, dar un novo modelo educativo. Non digo calcalo, pero si digo aproveitar ese tipo de territorios moito máis abertos, moito máis comprometidos con social, moito máis difusos, moito máis ligados á experiencia, ao suxeito. Eu creo que é necesario desmontar a escola, desmontar o modelo educativo e arrincar outra vez de cero. Antes se falaba de a necesidade de ter certas fortalezas. Pois eu, un pouco a contrapelo, prefiro debilidades. É dicir, eu creo que cando as fortalezas constriñen, é mellor non telas. E antes se falou da posibilidade de estar a intemperie, e eu creo que é a mellor, moitas veces é a mellor das situacións. Cando o corsé excesivamente limitante, e na educación o é, posto que temos, o digo de broma, pero o digo moi en serio, que cambiarías de educación? Eu digo que quiten o timbre, por favor. Que deixe de tocar ese timbre. Sí, é dicir, o timbre como metáfora de todo o que significa esa parcelación de materias, 13 ou 14 materias por ano, a golpe de 50 minutos, compartimentos estancos, falta de interdisciplinariedade, é dicir, unha serie de cuestións que non permiten que o alumnado sexa aquelo que verbalmente estamos dicindo que sexa. Sé creativo. Cando? De 12:25 en o cuarto? Non creo que ninguén sexa capaz de ser creativo a golpe de timbre. Entón, eu creo que o que hai que facer, e isto tamén o Fernando apuntaba xusto hai un momento, poñer as condicións nas que o alumno ou alumna desenvolva as súas propios intereses. É dicir, o rol do profesorado cambia completamente e a escola se construe con outros mimbres, desde outro punto de vista. Vou mostrando o traballo e, se acaso, pois vendo algunha cuestión. Eu creo que hai algo moi importante, e eu por eso, antes, cando abrín unha serie de páxinas, de blogs coas que traballo, Natalia me di, cuidado, tes 10 minutos. Non é a miña intención explicalo todo, sino dar unha idea de ata que punto toda esta acumulación de traballo o que está facendo é romper os límites da aula, romper os límites da sesión de 50 minutos. Se eu colgo un material esta noite, o meu alumnado xa o pode ir vendo, e o vai a ver mañá, e o que traballo en clase o ten el, e ademais o traballo non é só o meu, senón que tamén é deles, porque tamén é producido por eles. De alguma maneira, o que se está potenciando é unha certa horizontalidade na que o produtor non é o profesor ou non é o autor do libro de texto, senón que tamén pode ser o alumno. E iso é algo que se pode facer se a estrategia, se a dinámica ten certo parecido, eu dicía ao principio, cos procesos artísticos onde compartimos unha determinada experiencia, que é a experiencia de construir e de reconstruir o coñecemento a cada momento. E moitas veces, eu creo que se falaba esta mañá, os currículos e a preocupación por los currículos constrinxen e impiden facer eso, de tal maneira que moitas veces hai que intentar sentirse libre e tratar de priorizar. Bueno, pois, deixo de facer isto, deixo de responder ante as autoridades académicas en este aspecto, pero considero que o meu traballo vai estar rendindo os seus frutos en este outro. Este é un blog que utilizo para ir acumulando material en debuxo técnico en bacharelato, primeiro e segundo de bacharelato para debuxo técnico, e, bueno, pois me parece bastante interesante que casualmente apareza unha serie de construccións con xeometría dinámica que utilizo de unha maneira, digamos, máis clásica, mesmo a incorporación das novas tecnoloxías, pero ao lado podemos ver unha serie de proxectos que levamos desenvolvendo o Departamento de Tecnoloxía e o Departamento de Debuxo dunha maneira interdisciplinar, 4 horas un departamento, 4 horas a outra, de tal maneira que empezamos a romper horarios, empezamos para elaborar unha serie de materiais. Por exemplo, un traballo que xa ten o seu tempo, no que o que fixemos foi, non se pode ver, un invernadoiro a partir dunha cúpula xeodésica de Buckminster Fuller e neste
proxecto o que se foron desenvolvendo foron os contidos específicos de cada unha das materias, pero non se desenvolveron cronolóxicamente no modo que se fai habitualmente, sino que se fixeron en base ás demandas que o propio proxecto e o propio alumnado ia tendo a cada paso. Neste outro proxecto, pois fixemos unha construción de un prototipo para unha cuberta e, bueno, o alumnado que falle labores de investigación, de construción de prototipos, esta mañá Andrea falaba de xente pensando frente a xente construindo. Bueno, eu, no momento non lle dixen, a verdade me gustaría que estivese aquí para comentarlo con ela en outro momento, a ver se teño oportunidade. Eu moitas veces falei de pénsase cos mans. É dicir, eu creo que unha moi boa maneira de pensar é facer obxetos e construir fotos. Eu creo que a fisicidade e a obxetualidade entendida en términos lingüísticos é algo que axuda a construir coñecemento. Perdón, pero Andrea, a oposición era nenos pintando, xente pensando, que penso que... Sí, non, a ver, eu, de acordo, eu entendo ese, digamos, ese binomio e o comparto. Simplemente, un paso máis alá é simplemente un matiz e é pensar, podemos pensar, igual, por falar de pintura ou por falar de debuxo, un debuxo exploratorio, un debuxo que me permita construir unha determinada realidade. Juan Fernando acaba de citar a Pacioli. Pacioli, cando construe os seus debuxos, os construe. E esa construcción, evidentemente, pasa polo cerebro de unha maneira absolutamente reflexiva. Eu creo que o alumnado ten que facer ese percorrido cando se aproxima ás materias. O alumnado ten que ter a experiencia de construir o seu propio coñecemento. O alumnado non pode recibir un coñecemento que lle é transmitido como se o coñecemento pudera estar dentro de unha botella. E hoxe tivemos a oportunidade de escoitar múltiples definicións do mesmo, pero se en algo coincidíamos todos, ou máis ou menos todos, é que algo inmaterial, algo que se mete por todos os poros e que hai, de alguma maneira, que atrapalo. Como atrapamos, como facemos que o noso alumnado atrape, que o noso alumnado construa, que o noso alumnado organice o seu propio coñecemento. E a mí me parece que, e por eso traballo así, que os obxectos, a obxetualidade, é unha moi boa maneira de... é unha especie de trampa para a lingua. Un obxecto é un panterlo que está deixando, que pecha a lingua, que pecha o pensamento. A mí me parece que, de alguma maneira, hai unha pegada dos procesos constructivos, hai unha pegada do pensamento, hai unha pegada das idades que un ten, dos coñecementos previos que un ten que ter para poder elaborar un determinado obxecto, que de alguma maneira quedan registrados no obxecto mesmo. A mí me parece que eso é moi importante. E, de feito, moitas veces traballo, podemos ver por aquí, un traballo dunha lámpara que fixemos, un pequeno prototipo, sempre traballamos con prototipos. Esta lámpara fixemos en parafina, con rotomoldeo, e o máis interesante deste proxecto é ver como o alumnado concibe as formas nun primeiro momento organizadas dunha determinada maneira e no proceso de construcción incorporando as cuestións técnicas, as cuestións procedimentais, é capaz de ir modificando o propio obxecto. E logo unha lectura profunda dese obxecto nos permite observar a evolución e a aprendizaxe que ese alumnado ten. Bueno, son múltiples proxectos, vídeos, vamos a ver por onde temos máis. Por aquí este da cuberta, este dunha cociña solar, por exemplo. Neste caso, este é un proxecto que se plantexa ao alumnado como perfeccionamento dun proxecto anterior. O primeiro proxecto que elabora o alumnado
2 anos antes é a construción dun reflector solar parabólico no que ese obxecto ten que cumplir unha determinada función. 2 anos despois se lle plantesa optimizalo. Hai unha serie de aproximacións, unha serie de derivas cara á resolución obxectual final que o alumnado non extrae, non tira de ningún tipo de manual. Para min iso é algo moi importante. Xa sabemos que existe a posibilidade de tirar de editoriais, de manuais, etc., de receitas. Se algunha norma hai, está prohibido usar receitas. É moi importante probar, é moi importante experimentar, é moi importante xogar co acaso. E volvemos outra vez a función do profesorado como tutor, como guía, que nun momento dado fai aparecer un determinado obxecto na clase para que ese obxecto provoque toda unha serie de consideracións ao seu redor. Eu creo que, ao igual que as conversas que poden ser construídas, eu creo que o proceso educativo e que os procesos de ensino-aprendizaxe tamén poden ser construídos. E eu creo que se nos preguntamos que pode, ou que rol, ou que papel pode ter a arte no contexto educativo, eu creo que a función máis importante non ten que ver co contido, ten que ver coa estructura, ten que ver co modelo que pode aportar. Un modelo moito máis difuso, moito máis diluído, moito máis aberto, moito máis diverxente, que permita crear unha escola por e para as necesidades do alumnado. Moitas gracias, Xavier. Si queredes, antes de comezar un pouco as cuestións así da mesa, si queredes comentarnos algo, aportar algunha cousa en relación con calquera das intervencións de Cristina, de Juan Fernando, de Xavier. Sí. Non, pero bueno, ainda quedamos un pouco aquí. Cristina xa quere baixar os fíos. Ai, por aquí. Un segundiño, nada máis, que te traen o micro. Javier, falaba antes Juan Fernando dese divorcio no ensino entre esas disciplinas tecnolóxicas e as plásticas que parece que non están. Eu que acabo de ver no teu blog, neses proxectos, é que son ademais proxectos fermosos, son estéticos, é dicir, a parte de prácticos e de transmitir uns coñecementos, digamos, que consideramos máis prácticos, non? A verdade é que me parece que esa creatividade que se ve aí, bueno, esa plasticidade que tamén demostran ao ir variando o proxecto, pois me parece que ten moito que ver coa arte, pero é unha arte que se integra na sociedade, é un pouco como dicía Bruno Munari, o obxecto práctico, non tamén, o arte na cotidianidade, digamos. Bueno, só quería comentar algo, eu son escultor xa desde hai 12 anos en exercicio. Eu o que podo falar por mí mesmo, na miña experiencia, é que o feito de meterme neste mundo, de ir á escola de artes a aprender este tema e logo converterme en escultor, transformoume tamén no meu día a día na maneira en que son alguén moito máis dado ás tarefas de bricolaxe, do que sexa, pero incluso a resolución de problemas abstratos. É dicir, eu era antes bastante máis disperso nestes asuntos. Entón, creo que é digamos que esa maneira de ensinar, como diste, construindo ese coñecemento a través do facer, acaba impregnando todos os eidos da persoa. Me parece superinteresante a túa aportación. Graciñas. Bueno, gracias. Non sei moi ben como contestar porque realmente non é unha pregunta, pero sí como citaches a Munari, vou aproveitar para contar un pequeno exercicio, se podo, que fago co meu alumnado, ás veces en primeiro de bacharelato, ás veces en segundo. E é co dado esférico de Munari. Munari ten
un dado esférico coas 6 posibilidades, non? E eu levo 6 ou 7 dados á clase e os reparto entre o alumnado e digo, podería alguén facerme unha representación deste obxecto? E cuidado, que este profe de debuxo quere que o seu alumnado aprenda a traballar en diédrico, e en cónico, e en axonométrica, de acordo? O sea, ese é o obxectivo. E entón lle dou este dado. Entón o alumnado pois pode facer o que lle dá gana. Algúns se poñen a mirar atentamente para o dado como se de alguma maneira se fose a volver transparente, pero non todos. O máis normal é que ao cabo dun rato, pois algúns o leven a oído, empecen a axitar a boliña que ten dentro, outros empezan a rodar sobre a mesa e a ver como se comporta, e ao cabo dun rato empezan a debuxar. E ese debuxo é o debuxo de algo que non se pode ver cos ollos. Pódese ver coa experiencia de manexar o dado, de tocalo, de rodalo, de escoitalo, pero o resultado é unha imaxe. Están debuxando un dado. E cada quen fai a súa propia proposta, de tal maneira que o que se debuxa é aquilo que fai posible que o dado funcione, non aquilo que está dentro, porque o que está dentro ninguén o sabe. Non sei se alguén comprou algún dado destos e o abriu despois de facer o exercicio, pero os meus non os deixo abrir. Entón, nese sentido, eu creo na experiencia do obxecto, e isto é, digamos, unha experiencia moi radical na que as formas non se poden ver, sino que se poden sentir ou experimentar. Pero, cando eu traballo coa cociña solar, traballo co invernadoiro, traballo cos modelos, creo que a experiencia do alumnado sexa a mesma, sexa unha experiencia coa forma, e sexa unha experiencia coa forma de modo tan profundo que incluso, e o decías ti ao principio da túa intervención, que resulte vela, que as consideracións, digamos, plásticas ou as consideracións de carácter formal sexa algo que este incorporado á solución que o alumnado plantexe. Eu, e se sonrojan todos cando yo digo, digolle, mira, de que si se está traballando intensamente, si se está coñecendo, hai que investigar e coñecer o mesmo que se fai o amor. É dicir, hai que poñer toda a carne no asador, hai que facelo velo, hai que sentirse, hai que sentir a emoción. Eu creo que se non hai emoción, non hai posibilidade de coñecer absolutamente nada. E se un non mima, se un non coida o que está aprendendo, por moito que o seu tutor, que o seu profesor, digamos, yo coide, non lle vai a chegar. Buenas tardes. Bueno, gracias, Javier, pero la pregunta va para Juan Fernando, que la pregunta, y quiero que te mojes, porque ya es que sabemos tu posición ahora, ya casi estás fuera de la universidad o estás fuera. ¿Cuál es el futuro de la universidad y concretamente de la Facultad de Bellas Artes? ¿Cuál es? Perdona, no he oído. ¿Cuál es el futuro de la universidad? ¿El futuro? Ah. Y concretamente la Facultad de Bellas Artes. Aclárate que eres emérito, creo que estás Pois dependerá de lo que queramos facer entre todos, porque se non facemos un pacto coas matemáticas, como fixo Lorenzo, ¿no? Xavier, porque estás facendo o antigo trivial e quadrivial, as artes do número, estamos divorciados deste. Entón, eu creo que as belas artes, non só pola vía do diseño, que é unha vía fácil, senón pola vía da estrutura do mundo, por aí pode haber unha vía de futuro, pero ainda estamos moi longe disso. Me dá a sensación, non? Os proxectos que ten Xavier están recordando o como os antigos, as artes do número, estaba música, astronomía e matemática, non? Estaban no mesmo xeito, no mesmo cesto. Entón, por aí sí que había, a mellor, unha vía de resurgimento, porque senón facemos da arte, caemos en un chan donde só hai 3 líneas rosas que están a poñer a propia sociedade. A arte é un circo, a arte é mera cosmética e a arte é un mero capricho. Esas 3 insultos que a sociedade fa á arte, se non temos a precaución de ir polo camiño dos antigos pensadores,
Luca Pacioli, Leonardo, pero era por recuperar non andamos ben, non? Entón, non creo, é un pouco pesimista en ese sentido, Paco, porque non vexo que haxa aínda unha vontade clara, porque é tan forte a presión do circo, da cosmética ornamental, de capricho, que os artistas fan o que queiren, que creo que só a través de persoas que realmente creen que a arte é unha maneira de coñecer o mundo pode facer. Eu, nestes anos que me quedan de Veritase, intentarei camiñar coa vosa axuda nese camiño. Perdón, daquela, Juan Fernando, ti propós non novas tácticas, non novos modos, sino que voltar á tradición. Porque estamos falando de tradición máis estructural, non? O trimo, o cuadribio, unha fusión, non? Recuperar o diálogo cos matemáticos, non? Coa falsación de Feyerabend, por exemplo, cos matemáticos, cos físicos, máis que porque os enxeñeros e as tecnolóxicas están demasiado feitas, demasiado fácil, non? Pero hemos perdido o diálogo cos pensadores da estrutura do mundo, non? E nós estamos traballando na estrutura do mundo tamén, non? Pero estamos traballando con identidades, cos preguntas que van hacia o qué das cousas, non? Das cousas. As ciencias experimentais están traballando sobre a razón estrutural, sobre el porqué. Entón, estamos moi cerca. Entón, traballar con filósofos, con filólogos, con historiadores é o noso ambiente. Pero por que non traballamos con matemáticos, por exemplo, non? E con físicos? Porque eles están moi preto de nós, pero, sin embargo, ese diálogo están aínda sen afianzar. E os anos 20, aí temos a Heisenberg, Otto Hahn, tantos pensadores que o mismo eran físicos teóricos, pero sabían latín, sabían teoloxía, tocaban o piano tranquilamente, porque era unas artes cruzadas. Entón, esos procesos dos que vamos a falar, se finalmente facemos fincapé nos procesos, poderíamos recuperar a música nas Facultades de Belas Artes, poderíamos recuperar o deporte nas Facultades de Belas Artes, poderíamos recuperar o xogo, non? O esgrima, que sei eu, non? E facer algo realmente emocionante. O Plan Bolonia entristeceu as estructuras e debemos recuperar a emoción, é a miña maneira de pensar. Gracias. Pero esa separación, de alguma maneira, tamén foi pola propia legitimación, non? Incluso no caso das belas artes, non? Hai un ensimismamento absolutamente buscado, pretendido, non? De atopar as solucións, pero dentro de sí. Eso que ti propós, a mí me parece que, sabes, pode ser unha vía, non? Pero as inercias dentro da propia universidade non parecen camiñar cara aí, non? De feito, ti agora plantexabas que había como esas dúas liñas principais, non? Nas teses de investigación. Por un lado, esa evaporación dos soportes, non? Esa escultura que decías no museo. Por outro lado, a relación entre arte e política, pero, bueno, casi de unha maneira instrumental, entendo, polo menos o que eu teño visto en relación coas teses, non? Ao final, o sea, todo queda constreñido, ao final, a eses lindes que xa se marcaron. Non vexo que a tendencia é esa sair para, ou esa búsqueda de traballo interdisciplinar, realmente parece máis algo vocal, non? E non estrutural. Sí, estou de acordo. Os artistas temos que despertar, non estar en la burbulla, non? Entón, hai moita xente que está a facer esas cousas interdisciplinares, pero estamos aínda moi longe. Sí, estou de acordo contigo. Ese traballo de a burbulla, o ensimismamiento da arte está a punto de desaparecer. Estamos vindo por as intervencións desta mañá e por os novos movimentos que hai en arte contemporáneo das novas xeracións, en que a arte xa ten outra maneira de pensar fora do fetichismo da mercancía e do coleccionismo ou de estruturas verticales, non? Sino unha maneira de vivir o mundo, que é o que debemos que recuperar. Entón,
por aí sí que queda moitísimo camiño que facer. E creo que unha colaboración cos sectores e con a vía real é necesaria, tamén circulando por os países, non? Sí, pero ese mesmo ensimismamento que se deu no mundo da arte, no mundo da educación existe exactamente igual. É un ensimismamento no sentido das estructuras que tratan de perpetuarse. E eu creo que isto, cando eu mostro traballos interdisciplinares, estos traballos están, digamos, de alguma maneira elaborados a contracorriente da estrutura xeral. A estrutura non facilita que se desenvolva este tipo de traballo. Eu creo que, de alguma maneira, a educación ten que tender a un certo modo de educación no campo expandido, é dicir, de alguna maneira, se queremos reformularlo, eu creo que non hai estructura que se aproveite. Falo dentro da propia escola, dentro da propia estructura, porque a estructura está respondendo... Eu non digo que sexa un mal modelo, eu estou dicindo que é un modelo que non é o adecuado para este momento. Non estou criticando en términos históricos se en algún momento respondeu ás necesidades que a sociedade tivo. Estou dicindo que neste momento é unha escola que trata de ver para sí mesma, que trata de perpetuarse e que está traballando con material moi sensible, posto que está traballando con quenes serán o futuro da sociedade. E, polo tanto, a ver, hai algo que parece moi evidente, pero que non sempre se trata como tal, e é o alumnado sempre está aprendendo. Cando se falaba antes de que o coñecemento, e eu parecía que me estaba escapando dicindo non se trata tanto de que é o coñecemento, sino que se fai con el, como se xestiona o coñecemento, moitas veces dá a sensación de que podemos pausar ao alumnado, e dicir, ahora aprende, ahora non aprendas, ahora aprende, ahora non aprendas. Non é certo. O aprendizaxe é un continuum e cando nós estamos sentando o alumnado en filas, o alumnado está aprendendo. Cando nós estamos dando unha voz ao alumnado está aprendendo. E logo, cando de repente se nos ocurre unha idea maravillosa e queremos que sexan tremendamente creativos, o alumnado tamén está aprendendo. Pero é que resulta que, de unha maneira moi hipócrita, queremos que só aprendan en ese exacto momento e que no resto do tempo están en pause. Eso é algo que explicado así parece absolutamente pueril, pero es que realmente eso non se está entendendo. ¿Se puede añadir? Claro. Es que estaba pensando que una vez he visitado la ISA en La Habana, en la Escuela de Bellas Artes, el departamento de estudio de atelier se llamaba Los Ateliers del Alma. Era muy bonito, muy poético, y se trabajaba muchísimo con la filosofía, antropología, y ahí que es en el final del mundo, ¿no? Tan lejos, están en eso, ¿no? Están haciendo conexiones. Y después también me recordé de un seminario que hicimos una vez que se llamaba Ciencia y Arte. Invitamos a jóvenes ingenieros, cientistas, todos muy jovencitos para hablar de eso. Los más conservadores eran los artistas, más ensimismados en sus dominios, en su territorio. Los cientistas, había uno que trabaja en cancro, en desarrollo de medicina alternativa para el cancro, y decía, pero las células es material artístico, ¿no? Porque los cientistas y los artistas no pueden tener puntos en comunes, porque luego los artistas decían, no, los cientistas no pueden ser artistas, de modo mío. El pobrecito, ¿no?, que quería ser artista, porque el artista no podría ser cientista, porque no podrían trabajar juntos. Fue interesante todo este temática, porque al final, después de mucha polémica, se han enterado que podrían trabajar juntos, ¿no? No tanto, pues, claro que a los modelos, la estructura, la universidad, que los han formatado, pero después hacen lo que quieren, ¿no? Si van a ser profesores de universidad, pues están en sus manos modificar las cosas. Y yo creo que a la pregunta del futuro, ¿no? El futuro está en nuestras manos, ¿no? Si queremos continuar reproduciendo modelos así, o si queremos experimentar otras cosas, volver al pasado, hacer un futuro diferente. No sé, para mí no creo que es
así tan sencillo trabajar con la tecnología, ¿no? Sí que hay eso de arte digital, de tecnología con arte, que parece sencillo, pero no es más sencillo que trabajar con matemática. Todo depende mucho de la manera de compartir, ¿no? De estar, yo creo que es también la manera de se situar en un equilibrio, que no hay ciencias más hardcore, ciencias más importantes que otras, o que el arte sea menos importante, o que la educación no sea importante. Hay que dialogar, ¿no? Y yo iría por ahí, ¿no? Para ser positivo, ¿no? Hay que dialogar. Pero, resumiendo simplemente, es que el traballo del artista conta co risco no mesmo mecanismo creador. O sea, o risco, a posibilidade de torpeza, de equivocación, forma parte do proceso. Podríamos decir que no es un traballo de programa, de programa lineal, ¿no? É zigzagueante. Entón, a relación entre dous maneiras de pensar é moi interesante e debe tamén potenciarse, ¿no? Sí, pero estos cientistas también nos decían que ellos también tienen esa posición de riesgo, Sí, ¿no? sí, De sí, experiencia, y de trabajar con el desconocido, con el imposible. No estamos así tan lejos, Exacto, ¿no? si non estamos en eso. Hai que potenciar esos diálogos. Siguiente, por favor. Aquí en la primera fila. Nada, simplemente quería poñer así en riba da mesa que o mellor dentro dos análises de por que non sucede ou é tan difícil que suceda todo isto do que falamos, non? Cando estamos tan de acordo, o mellor tampouco deberíamos esquecer que tampouco é así en todas partes. É dicir, eu creo que coñecemos abondo exemplos de museos que teñen a dirección no departamento de mediación e no que a relación de poder é xusto a inversa, non? En vez de ser o trastero a mediación e o departamento pedagóxico, a dirección do museo é o departamento pedagóxico e a mediación. Eu que sei, temos exemplos de espazos, pois eu estou pensando, por exemplo, o departamento pedagóxico da Tate Modern é un exemplo internacional de éxito e de proxectos tecnolóxicos, educativos, que despois teñen unha repercusión mundial, non? E do mesmo xeito, estes espazos pechados, este estar retrógrado da arte ensemismada en si mesma, incapaz de reconectar con outros ámbitos do coñecemento, tampouco se reproduce do mesmo xeito en todos os contextos, non? Eu moitas veces achaco eso a un problema de actualización nas formas de facer do contexto, non? O mellor hai que actualizar moito as metodoloxías de base que rixen a forma de facer, a forma de relacionarnos, tanto institucionalmente como axentes culturais, que o mellor determinan que despois todas estas cousas nas que estamos de acordo logo non teñan un espacio de posibilidade aquí neste contexto, non? Horacio, e como aquí somos preguntones, pregúntache, como crees que pode ser eso posible? Como pode ter lugar? Estamos falando nun contexto concreto, non? E falamos desde aquí, non? De Galicia, Claro, neste caso. Claro. Que ti plantexas eso, bueno, digo Horacio, como pode ser calquera de vos que... Bueno, é difícil, non? É difícil pensar. Eu creo que, de entrada, creo que hai unha cuestión básica que é unha ausencia dunha política cultural no país, non? Eu creo que hai un investimento que está nun monte aquí ao lado que supuso como unha especie de corte e de como chamalo, como de instantánea que se para e que impide, porque ao final está invertíndose moitos cartos nun proxecto que ninguén sabe a onde va e, mentres tanto, outras inversións non se están a facer porque como todo é limitado, as cousas non son infinitas, o esforzo é limitado, entón eu creo que o esforzo do contexto leva 10 anos investido nunha especie de interrogación que é que facemos
con este investimento que levamos facendo 10 Non anos. todo é orzamento, non? Non todo é orzamento. Non, Claro. eu falo de investimento evidentemente monetario, pero tamén de esforzo, de sociedade, entendido en un xento de amplo, non? vontade tamén. E creo que iso é un factor, non creo que ese xa único, non? Eu, no caso de Galicia, creo que tamén hai un problema que ten que ver con unha incapacidade de mirar cara a nos mesmos. Eu creo que sigue habendo unha profunda fascinación por todo aquilo que ven de fora e un desastroso descoñecemento daquilo que se fai aquí. Entón, eso supón que ao final estamos como investindo tamén outra vez moito en traer esforzos de fora sin ter a capacidade de, se pode ter un interese, conectalo con aquilo que se fai aquí. Entón, ao final é un constante escaparate de traer referentes, pero que non medran aquí, que non prenden, non? E eu creo que iso tamén sería outro factor, non? Supoño que hai moitos máis, e que se miramos no pequeno, pois pensamos no CEGAC ou en centros, o mellor é máis fácil pensar como en cuestións. Evidentemente, eu creo que como calquera cuestión complexa vai ter moitos ángulos, non? Pero para min eu creo que esas dúas cuestións, un certo trauma co contexto, para min é evidente, e logo sí, esa interrogación constante de que vamos facer con isto, pero que tamén supón como unha especie de parada que non está resolta. Eu creo que levamos anos sin resolver esa pregunta, pero a vez, o mellor hai que deixarse de facer esa pregunta e empezar a facerse outras preguntas e a traballar en outras preguntas que polo menos vayan a algún lado, non? Iso que comentas das exportacións de modelos externos, comentou Javier Duero, que non sei se Javier está... Javier Rodrigo, perdón, que es que tiña Duero na cabeza. Javier Rodrigo esta mañá. Todo que ve que en relación cando comentaches que non é tanto buscar ese tipo de modelos externos, non? Sino realmente ver que sucede o papeo do que está a suceder, de como se resiste. Perdoa o tema, pero, bueno, quero decir, me interesa o diálogo, por eso... Bueno, non sei se para Javier. No, Sí, bueno, si pero no... ¿tengo que contestar o...? No, era Unha invitación. Javier, era un... Sí, era simplemente un nombrarte. Por eso de que estás aquí. No sé si... Quería Cristina, sí. No, eu concordo con Horacio en que hai unha cuestión fundamental que eu creo que levamos moito tempo sin que se plantexen, non? Porque creo que dentro se plantexa de alguma maneira, como decía antes, en sectores moi parcelados. Eu, cando fixen a miña intervención, quixeme centrar no noso contexto, coñecendo, ademais, bueno, e sendo... digamos, bastante fan dos proxectos de transductores e de outros colectivos, non? Pero, bueno, partía de aí pola miña experiencia e concordo contigo no tema da política cultural, non? Que é fundamental. O sea, eso, ademais xa de outras cuestións orzamentarias e tal, creo que hai preguntas esenciais que hai que facerse, non? Porque senón irás encamiñados a unhas claves de, bueno, pues ir tirando e sobrevivindo cando hai outras moitísimas opcións. E se vai, ademais, sumando como unhas inercias, non, de incapacidade, pero quizáis non a capacidade por ser intentalo e non conseguilo, sino porque falta comunicación. Entón, pois é moi curioso que hai ámbitos, contextos, institucións que están moi próximas, sin referirme a unha cidade en concreto, pero que están moi próximas e non hai diálogo, non? E a veces ese diálogo está moi trabado, non? Entón, eu creo que a mellor tamén desde fora, agora que tamén estou tendo visións tamén complementarias á que tiña e vexo outras realidades tamén que me atinxían antes, pero agora me atinxen de outro xeito. Entonces, tamén creo que quizáis desde bueno, profesionais, persoas que estamos interesadas, colectivos, quizáis podíamos, bueno, retomar, porque xa non é unha cousa nova, xa se fixo en moitas ocasións, pero, bueno, retomar
discusións, non? Sobre estas cuestións. Non? E hai moitos exemplos e referencias e traballos dos que se pode partir. O sea, a acción debería quitarlle o espazo á palabra, non? Eu creo que falamos moito, mas está, non? Pero eu creo que aí o tema é un pouco a acción. Non, nada a ver, eu simplemente ao fío do que decía Cristina, no mundo da educación reglada, e en concreto no contexto de secundaria, tamén se dá un certo paralelismo con procesos de frenado da aprendizaxe ou de frenado da capacidade de acceder ao coñecemento precisamente polo peso ou pola lentitude ou pola dificultade de mover todo un aparato que non é un aparato expositivo, pero que pode ser un aparato en torno ao cal se articulan os procesos de ensino-aprendizaxe na escola reglada e que non só, como expuñantes, non facilitan a posibilidade do alumnado acceda a aprendizaxe de unha determinada maneira, sino que incluso chegan a frenalo por unha xestión, e antes se falaba de xestión de tempos, no que o alumnado ou certo alumnado ten acceso a outro tipo de formación, coñece esa formación, ensaya esas formacións, está tremendamente satisfeito cos resultados desa formación, pero a ten que interrumpir porque resulta que ten clase. E falo de clase no peor dos seus sentidos, como algo que interrumpe a súa formación informal, que interrumpe a posibilidade de aproximarse a outra serie de intereses, que moitas veces, falar algo tan trivial como as tarefas para casa ou como a necesidade de estudar para exames, están interrumpindo as verdadeiras posibilidades de formación do alumnado. Saen expertos na xestión dos tempos. Saen expertos na xestión do tempo ou se desquician directamente. E entón a min isto me parece un problema xa de segundo grado, non só que as estructuras expositivas, museísticas, culturais ou educativas non estén deseñando novas canles, sino que estén, de alguma maneira, freando as canles que de un modo máis ou menos particular e alternativo cada quen vai buscando. Eso xa, digamos que vexo en moitos das miñas alumnas e dos meus alumnos que será unha frustración extra. Ata o punto de, eu nas clases, ás veces, este ano tive un par de experiencias nas que permito que o alumnado desenvolva no horario lectivo aquilo que quera desenvolver. Tive unha alumna este ano, durante aproximadamente 5 meses, que en 3 sesións de clase que tiña comigo, estivo facendo absolutamente o que lle deu a gana. E o que lle daba a gana era editar fotografías para colgar nun blog. É unha persoa que, claro, non temos aquí ningunha bola pero é unha futura fotógrafa. E estou convencido de que vai ser fotógrafa. Estivo facendo o mellor que podía facer. Estivo ocupando o seu tempo no mellor que podía facer. Non viu ni isto, ni aquelo, ni outro que eu estaba explicando. Estivo editando as súas fotografías. E estou absolutamente convencido de que non debía de estar facendo outra cousa. E, claro, estos espazos non sempre se lles permiten ao alumnado. Pero eso... disculpa. Non. ¿No crees que se perdió algo? Dios, é moi complicado contestar a eso e se non te molestas porque me escape un pouco, me vou a escapar. Pasamos o fío. No, claro que se perdeu algo. E ademais vou contestar moi en serio. Non se perdeu algo, perdeuse moito. Pero moitas veces os procesos de ensino-aprendizaxe se centran en que o profesorado tenno que explicar todo, tenno que explicar ben e ten que garantir que o alumnado, digamos, reciba unha serie de contidos a través... Ben, eu creo que está absolutamente equivocado. Hai que mirarlo desde outro punto de vista, desde o punto de vista do alumnado. É o alumnado que ten que recibir a formación, non é o profesorado quen ten que dar a formación. Que importa se o profesorado dá o temario se o alumnado a quen está destinado non o recibe?
se existe unha membrana que non permite que aquilo que o profesorado está impartindo se reciba. O sistema educativo é un sistema de garantías. Quero garantir que este mínimo, quero garantir que isto para todos por igual, quero cubrirme para cando unha inspección veña a rendir contas sobre o que o profesorado dá ou non dá. O profesorado non ten que dar clase. O profesorado non ten que explicar. O profesorado non ten que facer nada. É o alumnado o que ten que aprender, é o alumnado o que ten que recibir, é o alumnado. E o profesorado o único que ten que facer é cubrir as necesidades do alumnado. Esta rapaza, facendo eso, perdeu a vídeo que gañou. Cando se fala de currículos, cando se fala dos proxectos, facendo proxectos, deixamos de dar determinada parte do currículum? Evidentemente, sí. Pero que eu o que quero é que o alumnado chegue a onde chegue cunha total intensidade. Intensidade é unha palabra que non aparece habitualmente no repertorio da didáctica. Se fala de cantidade, de cualidade, de un montón de cousas. De intensidade eu case nunca escoitei falar. A aproximación ao coñecemento ten que ser unha aproximación intensa. Canto máis intensa, máis permanente. O alumnado é, e aí creo que hai que facer outra puntualización, porque estamos falando de alumnado, de profesorado, cuidado, son individuos. Son persoas que están sometidas ou que están, digamos, experimentando un proceso de comunicación. O de ser alumnado e profesorado é simplemente un rol circunstancial e puntual, pero son persoas. Esa persoa, cando sae desa relación con ese profesor, con esa profesora, ten outras moitas relacións. Incluso cando está aí diante, ten outras moitas relacións. Eu creo que o importante é que esa persoa logo sexa quen de extrapolar o aprendido a outras múltiples situacións. Eu creo que non é necesario debullar cada un dos contidos que o alumnado ten que aprender. Eso é o de menos. Eu creo que todos, ou polo menos esa é a miña idea, somos quen de aprender todo o que se dá en primaria, en secundaria e en moitas máis formacións en, vou a decir unha butad, pero me entenderedes, en un par de tardes. O contido non é o importante. O importante é ser quen de aprender algo, é ser quen de interesarse por algo, é ser quen de entrar en diálogo con alguén que está tratando de facerte ver algo, é quen de entrar en diálogo non, e aquí Juan Fernando me permitirá que corrisa un singular de a estructura do mundo por un plural, a estructura dos mundos, que entre en contacto cos mundos, e se alguén, un individuo, neste caso no seu rol de alumna, de alumno, é capaz de facer eso e o aprende verdadeiramente dun modo verdadeiramente intenso, será capaz de facer calquera outra, ou de ter calquera outra aprendizaxe en calquera outro momento. Esta rapaza, e con isto termino, perdeu moito, quizás en este momento teña, eu lle ter as ganas, espero, de estar recuperando todo aquilo que non pudo facer en aquel momento. Antes, Paco Porto preguntaba sobre o futuro das Belas Artes. O futuro das Belas Artes é este. Este presente é o futuro realmente, porque é simplemente acompañar ao xoven a aprendizaxe da propia liberdade. É ese o futuro realmente. Se conseguimos, claro, costou 25 anos, desde ano 90 hasta hoxe, ou hasta... Pero este é o futuro realmente. Eu realmente aplaudo todo o traballo que estás a facer. Gracias. Gracias. Unha cuestión máis? Sí. Un momentino, Silvia, que traen o micro. Solo quería, o que me parecía que preguntaba Marta acerca de cando deixamos que un alumno se meta a fondo nunha tarefa, o mellor, quero decir, esa alumna retocando fotos é distinto si a veces a obligamos a que comunique o resto dos compañeiros, a que traballe no que ela sabe comunicando, axudando os demais a facer fotografías, explicando por que fai esas fotografías e cal é o contexto, e porque ao contar ese caso me acordei dunha cousa que pasa en Belas Artes, que moitos alumnos que chegan protestan porque lles gusta moito o cómic e o manga e din que non se respeta na facultad, non? Entón,
eu entro en diálogo con eles e lle digo que é verdade que algún profesorado non quere saber nada dese mundo, outro profesorado non, pero que se trata de abrir esa cabeza e xerar curiosidade cara a outras cuestións das que non estaban interesados, porque ás veces os intereses da prolongación da adolescencia son moi obsesivos, o sea, están debuxando manga todo o rato, ¿no? Entonces, les digo, ti xa sabías de usar manga e te encanta usar manga, pero neste contexto, nesta facultade, vas a aprender tantísimas outras cousas, te vas a abrir a tantos outros mundos que se vai a enriquecer o teu manga. Entonces, eu lles aconsello, non fagades caso de que di el manga es esto, lo otro, eso no es arte, eso no es, la ilustración no es arte, que tamén o escoitan. Le digo, estate seguro, o sea, gana confianza no teu proxecto, pero ábrete a outras cuestións. Entonces, eu creo que é verdade que a veces costa moito cando se está nesa inercia de que a mí lo que me interesa es el cómico, lo que me interesa es la música, non sei, bueno, pois hai que buscar unha maneira de seducir e de abrir, e a veces é polo propio intercambio de poñer a traballar un que lle gusta manga a un que lle gusta música, poñelos a traballar xuntos e se produce ese intercambio, ¿no? Pero creo que como todo ensino, o profesor partimos da base que os considera unha masa informe, ¿no? E se hai profesores que todavía entran na aula e lle din, ya me dijeron que erais un grupo moi malo, ¿no? Claro, imaginaos que iso siga ocurrindo a día de hoxe. Entonces, claro que cando a un alumno lle deixas espacio para que diga no que quer traballar, se produce unha eclosión fenomenal, pero outro momento tamén necesario, é dicir, bueno, ainda que non che gusta a perspectiva ou debuxo técnico ou non che guste o modelo de natural, vas a convencelos de que é necesario para o seu enriquecemento, ainda que de vos a primeiras prefiran seguir debuxando manga, non? Entonces, eu creo que podemos chegar aí a un punto intermedio. Sí? Eu entendo a cuestión de tratar de buscar un equilibrio. E se podo, 2 minutos, proxectar unhas imaxes do blog de plástica. A ver, por aquí temos... Aquí hai un vídeo. Este vídeo se estivo facendo durante estes últimos meses, non o vou a pasar, está no blog, se alguén ten interés que o vexa. Simplemente comentar. Se estivo... Pois este vídeo se estivo facendo en clase estes últimos meses ao fío dunha proposta que o propio alumnado en relación a un concerto que ian facer ao final do curso. Entón, eles tiñan un concerto, ian facer a súa propia canción e plantexaron facer unha determinada animación. Ben, no momento... Permíteme que baixe un poquinho máis. No momento en que este alumnado estaba facendo isto, había alumnado, estamos falando de un grupo de 17 alumnos, había persoas que estaban modelando en 3D en Blender, había alumnado que estaba imprimindo en 3D, había alumnado que estaba traballando con GIFs, había alumnado... Estaba esta persona que estaba editando fotografías. Todo eso sucedía en clase ao mesmo tempo, de acordo? Aquí o temos aquí o vídeo, temos por aquí os GIFs, temos por aquí o tema das serigrafías, temos por aquí un traballo que están facendo, que fixeron sobre Canvas, temos aquí modelados en 3D, proxectos de deseño. Isto non é algo que se fose acumulando durante o curso, sino que isto sucede todo ao mesmo tempo. De tal maneira que uns alumnos ven o traballo de outros. Os que están modelando en 3D acaban axudando os que están facendo animación. Os que están coas fotografías acaban de dicir, non ten por que ser sempre o profesor quen teña que animar, que convencer, como decías ti, eu nunca utilizo o convencemento, eu traballo moito máis por ósmose, eu presento e eu trato de xenerar experiencias. E esa experiencia, se acaso interesa, xa me arrimarei a ela. E, digamos, é unha maneira de, máis que convencer, o traballo coa seducción, trato de seducilos. E cando non son quen de seducilo por min mesmo, o que fago é aquela persoa que sexa quen de, aquel compañero ou compañera que sexa quen de seducilo, yo poño ao lado e solucioname a ti o problema que eu non son capaz de facer.
Eu creo, de tal maneira que o traballo é moitísimo máis horizontal, non tan vertical. Eu creo que podíamos rematar non aquí, sino abaixo, porque hai que facer algunha cousa por aí, non, con ese material. E como se comentou, eu creo que todos vos o comentastedes, con outras máximas, outros nomes, outras tal, non? Javier Rodrigo o comentaba como eso de camiñar preguntándose, non? Esa máxima Zapata, non? Pues, te falabas dese percurso, non? A través de tal, todos. Eu creo que un pouco así, quero dicir, nos podemos falar, tal, o tema do que nos facemos, non? Do que nos construímos está aí, o nosa proposta de intervención esa, entón, se vos parece ben, podemos rematar. Ou empezamos aí. Empezamos aí, eso xa, pero isto é finito, isto é un especho. Non en bucle, non? Non, eu quería agradecervos a vosa participación e asistencia. Muito bem.